Estamos vendo que a falta de profesionais médicos non é un caso illado no caso de Ribeira ou de Aguiño, senón que é unha problemática que se estende por todo o país e que a Xunta de Galiza, en mans do Partido Popular, pois se nega a poñerlle solución. Nós, dende Ribeira, o que lle exiximos á Consellería de Sanidade é que poña os recursos médicos e tamén profesionais sanitarios suficientes para garantir a calidade asistencial a toda a poboación. Estamos na parroquia de Aguiño, unha parroquia que ve como a súa asistencia sanitaria pois se ve deteriorada cada vez máis. Estamos falando de que para unha cita médica con un profesional sanitario neste centro médico de Aguiño hai xente que está esperando máis dun mes para a consulta do médico de cabeceira e, por tanto, iso non garante a calidade asistencial e permite que as persoas que teñen algunha doenza pois vayan deteriorándose cada vez máis. O BNG xa anunciou que volverá a rexistrar novas iniciativas no Parlamento a través do seu grupo parlamentario para que se dote os centros de saúde de Aguiño e de Ribeira do persoal médico suficiente que garanta esa calidade asistencial. Para os nacionalistas non se pode permitir nin normalizar que a falla de facultativos sexa a tónica habitual.